A restauración do antigo edificio do Casino de Noia está máis preto de ser unha realidade tras a sinatura do convenio entre o Conselleiro de Cultura e o alcalde noiés. O Departamento Autonómico destinará 100.000 euros ao proxecto, cun orzamento total próximo ao 1 millón de euros. O obxectivo é converter este emblemático inmoble nun centro de recepción de visitantes do xeodestino Ría de Muros Noia, con usos turísticos e culturais. Un convenio de colaboración para impulsar a restauración do edificio coñecido como Casino de Noia, que é un proxecto moi interesante que está impulsando o Concello para rehabilitar un edificio senlleiro dentro do que é a vila de Noia, para pôr en marcha un centro vencellado a actividades culturais e actividades turísticas, un centro multiuso, non? É un proxecto ambicioso, creo que moi intelixente, onde na Consellería aportamos 100.000 euros para intentar aportar pois unha parte a este proxecto, non? Tras a sinatura do convenio, Román Rodríguez aproveitou tamén a súa presenza na localidade para visitar o Instituto Campo de San Alberto, onde a Consellería está a investir máis de 70.000 euros no cambio da cuberta do ximnasio e na eliminación de filtracións de auga na fachada. Posteriormente tamén se desprazou ata o Colexio Felipe de Castro, onde se está a construir un novo pabillón, cun investimento de 150.000 euros. No Felipe de Castro vamos a construir conxuntamente prácticamente un pabillón de deportes, cofinanciándose por ambas partes para que durante o horario escolar sexa de uso escolar e fora poda ser utilizado pois, por os veciños do Concello. E tamén acabamos de ver no Instituto pois unha serie de intervencións nas zonas deportivas e en outras áreas que de algún xeito pretenden acondicionar e mellorar pois as instalacións educativas que ten a Consellería na vila de Noia.